3 meses despois de que se detectara unha vertedura de fuel de máis un quilómetro de extensión na ría de Arousa, aínda non está clara a súa orixe. A mancha rexistrouse a carón da costa ribeirense e, segundo as primeiras hipóteses, podería proceder do emisario submarino do Touro. As conclusións preliminares do Seprona apuntan a unha posible orixe industrial do vertido. Por esta razón, os nacionalistas levarán a cuestión ao Parlamento co obxectivo de que se identifique e sancione a empresa responsable, así como que se avalíe a necesidade de dotar ao polígono de Xarás dun sistema de depuración independente da rede xeral. Xa no Parlamento de Galiza, a nosa deputada Rosana Pérez vai rexistrar tamén unha serie de iniciativas que teñen que ver con que a Xunta abra un expediente sancionador contra a industria que produciu esta vertedura, que se depuren todas as responsabilidades non só desta industria conserveira, senón tamén que ten que ver cos sistemas de depuración, se fallaron os sistemas de depuración de Ribeira, e por último, que faga un informe, un estudio de avaliación se o polígono de Xarás precisa dunha depuración específica. O BNG tamén presentou unha batería de preguntas no Concello sobre as accións desenvolvidas ata o momento para exixir responsabilidades. A este respecto, insisten na necesidade de revisar o sistema de depuración, que tras a rescisión da concesión é de exclusiva competencia municipal. Si temos unhas instalacións que son do Concello, esas instalacións en un momento determinado sufren un vertido de fuel, que é un elemento que non ten por qué ir, porque esos solamente son os residuos, digamos, das casas, os residuos domésticos, os do saneamento, eso non pode ir á depuradora de ningunha maneira, nin pode ir a ningún bombeo. Cando chega aí é porque hai algo que fallou estrepitosamente. E nós pensamos que o que fallou é o bombeo que hai ao lado do porto de Ribeira. Demandan tamén que se poña en marcha o plan de continxencias por contaminación marítima, un protocolo do que Ribeira aínda carece a pesar de ser obrigatorio.